Saudos, que tal, como están? Xa está aprobado parcialmente o regulamento dos orzamentos participativos de 2017. Foi nunha reunión celebrada onte na que se engadiron varias das propostas dos colectivos veciñais para o proceso. Quedan pendentes algúns flecos. Non en tanto, dende hoxe os cidadáns que o desexen xa poderán presentar as súas propostas. Onte quedaron aprobadas as liñas básicas do regulamento dos orzamentos participativos de 2017. O Goberno local tivo que admitir varias das propostas feitas polas asociacións de veciños. Entre estas modificacións cabe salientar que poderán facer propostas persoas que non estean empadroadas en Santiago e colectivos veciñais como entidade e non a título individual. Ademais, poderán votar rapaces a partir de 16 anos. Dende o Executivo falan dun proceso ilusionante. O regulamento básico para poder participar quedaría aprobado. E temos ante nós agora pois a oportunidade de que os veciños de Santiago participen, que presenten propostas, a oportunidade tamén non só de participar, senón de decidir por primeira vez no Concello de Santiago sobre 1 millón de euros con estes orzamentos participativos para investimentos. E creo que é un proceso moi ilusionante para todos os veciños e moi demandado tamén por moita xente, non? Aínda quedan cousas por decidir, como os criterios de ponderación das propostas. De feito, abrirase un período de alegacións ao regulamento que estará aberto ata 11 de agosto. Non entanto, isto non afecta ao ritmo do proceso e os cidadáns xa poden empezar a presentar as súas propostas. Nas vindeiras semanas celebraránse asambleas abertas á cidadanía nos barrios e parroquias. Como lles contamos, os composteláns poderemos decidir os investimentos que se fagan en 3 áreas: o rural, a zona noreste e o sureste. Gardarase outra partida para proxectos de cidade. Pois o concelleiro do PP, Alejandro Sánchez Brunete, tamén falou do proceso de orzamentos participativos, dando unha visión ben distinta da de María Rozas. Para o DIR Popular estamos ante unha estafa democrática pouco rigurosa e ante un proceso tramposo. O proceso de organización dos orzamentos participativos suscita moitas dúbidas ao PP. O concelleiro Alejandro Sánchez Brunete lamenta que na última reunión faltaran moitas asociacións de veciños e mesmo algunhas se levantaran da asamblea. Neste senso, o edil popular cree que estamos ante unha estafa democrática. Esta mañana recordaba aquella frase mítica de la historia del cine de un personaje de Blade Runner cuando decía aquello de yo he visto cosas que vosotros no creeríais, porque la verdad es que lo que ayer vimos en la reunión es difícil de creer, ¿no? Una auténtica estafa democrática. Hemos visto un proceso que constituye una involución o una regresión democrática. Llevamos, si calificarlo de tribal, un proceso asambleario más propio de la edad antigua. Estos señores, bueno, pues se presentan como unos revolucionarios que venían a reinventar la democracia, pero en realidad son casi unos paleorrevolucionarios. Sánchez Brunete cree que a reunión de onte é un anticipo do caos que se aveciña. Neste senso, o concelleiro popular cree que se dixeron asuntos importantes sen concretar, como cal será o quórum mínimo á hora de sacar adiante unha proposta ou cal será o criterio de ponderación das iniciativas que presenten as asociacións de veciños como colectivo. Para o edil do PP, o proceso vai ser tramposo, xa que a mesa que valorará as propostas que logo se votarán estará formada por xente de Compostela Aberta. Máis cousas, a empresa valenciana Europla farase cargo este ano dos fogos do Apóstolo. Foi a firma mellor valorada na mesa de contratación que decidía onte o nome da gañadora do concurso. Esta empresa fíxose cargo do espectáculo das fallas deste 2016. A mesa de contratación acordaba onte que os fogos do Apóstolo de 2016 corran o cargo de Focs de Artifici Europla. Foi a firma mellor valorada nos informes técnicos e económicos. Competía con Acciona, que organizou os fogos en anos anteriores. A empresa valenciana é especialista en pirotecnia e foi a encargada de organizar as fallas deste mesmo ano. Unha das melloras que se inclúen este ano é que o espectáculo poderá verse 3 días máis, aínda que eso será a parte audiovisual. Tratouse dunha proposta feita polo BNG e que foi incluída no prego de condicións. O orzamento para os fogos deste ano ascende a 174.000 euros. Por certo, que aínda que non comezaron as festas xa podemos desfrutar de distintas actuacións na rúa grazas ao ciclo Circo Agorra que pone en marcha o colectivo Circo 9. Onte xa vimos unha primeira actuación na Praza da Quintana e hoxe tocará o turno autoestopista intergaláctico que actuará ás 7 na Praza do Toural. Despois, Manu Lago fará un show de malabares na Quintana. A xornada rematará con Natalia Pajarito ás 8:30 en Praterías.
Falámoslles agora do Rúas, o programa de rexeneración urbana Arte Santiago, que está en marcha dende primavera. O obxectivo é acabar cas pintadas a través de actividades educativas que poñan en valor os auténticos grafitis fronte ás agresións ao patrimonio. Aproveitando as festas, organizarase unha exhibición en Xoán 23 o día 26. As pintadas foron dende hai tempo un quebradeiro de cabeza para os distintos gobernos locais e por iso que Compostela Aberta intentou darlle solución con Rúas, un programa co que se quere achegar os rapaces a diferencia entre un verdadeiro grafiti e un acto vandálico. Dende abril se puxeron en marcha actividades de difusión do programa, como obradoiros que se van continuar no verán. A acción máis salientable deste mes será unha exhibición que terá lugar en Xoán 23. No que vamos a desenvolver unha acción de impacto a nivel da cidadanía, de impacto visual, seguindo un pouquiño coa promoción deste programa, que é unha exhibición de Celo Graffiti, na que vai actuarse a parte as artistas, non? Xente do mundo do graffiti, xente do mundo da arte plástica. Co spray, vamos a desenvolver diferentes pinturas, tanto relacionadas co Santiago, coas festas do Apóstolo, como outras temáticas que lles preocupan a tanto os artistas como a cidadanía. E vamos a intentar reflexar un pouquiño o grafiti de firma sobre un soporte que non é a parede e o grafiti máis artístico e combinalo. Antes, o día 20, celebrarase un novo obradoiro de grafitis na Alameda. Xa de cara ao outono, a intención é continuar co programa a través de máis talleres e tamén con charlas sobre o patrimonio. Ademais, xa teñen avanzado moito no proxecto para decorar murais abandonados. Neste senso, están pendentes de trámites con patrimonio e dos permisos dos veciños para comenzar a pintalos. Aínda que é o parque máis coñecido e recoñecido de Santiago, certo é que a Alameda ten moito para descubrir. Por iso, sumámonos hoxe a unha das visitas guiadas que se están a facer polo emblemático parque no marco do programa Verán en Verde. Durante os meses de xullo, agosto e setembro poderemos participar en calquera das 60 actividades que trae o programa Verán en Verde, posto en marcha polas Concellerías de Acción Cultural e Medio Ambiente. A iniciativa vai dirixida tanto aos cidadáns como aos que nos visitan e o obxectivo é dar a coñecer as zonas verdes e os espazos singulares de Compostela. Esta mañá tiña lugar unha visita guiada polo Parque da Alameda. Nela podíamos coñecer dende a historia da fonte de San Clemente ou das Marías ata as características dun oliveira. Dentro da campaña de actividades de Verán en Verde estamos participando coas visitas guiadas a parques e xardíns e hoxe toca o Parque da Alameda e ten unha duración aproximada de como unha hora e media. Damoslle unha volta comezando en Portafaxeira e continuamos polo estanque para continuar pola zona da guardería, a zona de atrás e despois volvemos polo Paseo dos Leóns. Entón, percorremos o parque comentando aspectos sobre todo de patrimonio e de botánica. Esta actividade despertou interese de grandes e pequenos. Pros cativos foi unha forma de aproveitar o tempo libre das vacacións de verán. Estábamos aburridos na nosa casa, nosa tía buscou en internet algo para salir por aí, encontrou isto e viñemos aquí. Veño moitas veces, ao parque sobre todo. Ves aquí a xogar? Sí. Sí. E, por exemplo, paseas por aquí cos teus pais? Sí, a veces doulle de comer aos patos e eso. E pros adultos foi unha maneira de coñecer aspectos da cidade que nos pasan desapercibidos. Estamos paseando polos parques de Santiago constantemente, pero hai moitos detalles nos que non reparamos nunca. Entón sempre é interesante encontrarte con unha persoa que sabe para ir fixándote, porque despois nas seguintes veces que vas pasando, vaste fixando nos detalles que vas aprendendo. E a verdade, ás veces viaxamos moito, coñecemos moito de outros lugares, pero a nosa cidade prácticamente pasamos por ela sin coñecela, e é unha pena, non? Porque ten moitos recunchos importantes e interesantes que ver. Moitas destas actividades teñen límite de prazas e hai que apuntarse previamente. Afondamos agora na historia do Servizo Galego de Saúde, que ven de cumprir un cuarto de século e que ven de abrir as súas portas no Pazo de Fonseca unha exposición que conmemora eses 25 anos de existencia do Sergas. A mostra está comisariada pola exconselleira de Sanidade, Rocío Mosquera.
O Pazo de Fonseca acolle dende onte unha exposición que conmemora os 25 anos de existencia do Servizo Galego de Saúde. A mostra consta de varios gráficos que recollen os cambios sociodemográficos vividos en Galicia neste cuarto de século e que amosan ademais os cambios nas tecnoloxías de laboratorio ou de radioterapia. Na exposición tamén podemos ver vídeos e pezas curiosas que formaron parte da sanidade pública galega. A comisaria da exposición, ex conselleira de Sanidade Rocío Mosquera, explicaba que a mostra nace co obxectivo de recoñecer o labor dos traballadores do Sergas. Pareceunos un bo momento para poñer en valor o que se fixo durante estes 25 anos, cunha pequena ollada tamén a previa, é dicir, antes da transferencia que pasou, como chegamos hasta ese acto que foi a transferencia, e a partir de aí ver que pasou nestes 25 anos. Sobre todo, intentamos que sea un recoñecemento a todos os traballadores, a todos os que estaban, os 19.000 que formaron aquel primeiro Servicio Galego de Saúde, aos que se foron incorporando, aqueles que marcharon ou que se quedaron definitivamente e que hoxe son máis de 36.000. Pois a todos estes queremos facerlle un especial reconocemento porque, como decimos, coidando de ti, coidando da saúde de todos os galegos e galegas. A exposición, que poderá visitarse ata o 30 de setembro, está dividida en dúas partes. Existe, digamos, como dúas partes dentro da exposición. Unha primeira parte que tenemos na planta baixa, que son máis datos, actividade, datos asistenciais, datos de prestación de servizos, e unha parte superior de la exposición na que se recollen precisamente todos os cambios que en tecnoloxías de laboratorio, en tecnoloxías de radioterapia, de urxencias, de radioloxía, pues están a producir ou se estiveron a producir pues desde o funcionamiento do Servicio Galego de Saúde. Tamén existen piezas que son anterioridade, algunas piezas curiosas que é interesante tamén mostrar hoxe aos cidadáns que queran acercarse aquí. Tras a visita guiada aos medios de comunicación tivo lugar o acto de inauguración que estivo presidido polo titular da Xunta, Alberto Núñez Feijóo. Tamén acudiron outras autoridades como o presidente do Parlamento Galego, Miguel Santalices, o presidente do Consello de Estado, Romai Becaría, ou o alcalde compostelán, Martiño Noriega. Como ven, hai moito que ver e facer en Santiago. De seguido, outras propostas na nosa axenda cultural. Toca mirar cara ao ceo para ver que tempo teremos nos vindeiros días. A predicción achéganos a Meteo Galicia. Mañá mércores volvemos ter unha xornada máis soleada, aínda que se agardan néboas matinais no interior e intervalos de nubes baixas no terzo norte pola mañá. As temperaturas tenderán a subir, sobre todo pola tarde, e o vento soprará frouxo de compoñente norte. O xoves continuaremos cun tempo seco e estable. Deste xeito os ceos estarán despexados, aínda que haberá algunha nubillada no litoral da Mariña de Lugo e bancos de néboas no interior. As temperaturas van subir e os ventos soprarán moderados do nordés. Venres, de novo, a xornada estará caracterizada pola influencia anticiclónica sobre Galicia, con aire cálido entrando dende o sur. Así teremos ceos pouco anubrados e despexados dende a mañá. As temperaturas van a ascender e os ventos soprarán do nordés, frouxos no interior e moderados no litoral. Mañá mércores en Santiago os ceos alternarán nubes e claros pola mañá e logo quedarán totalmente despexados.
As temperaturas subirán lixeiramente e o vento será moderado do norte. O xoves teremos un día seco e soleado, as temperaturas máximas van subir ata os 27 graus e as mínimas manteránse. O vento soprará feble do nordés. O venres o día estará despexado e aumentará a calor, pois as temperaturas máximas chegarán ata os 30 graus. O vento soprará feble de dirección variable. Isto foi todo pola nosa parte. Non se movan que a programación continúa en Correo TV. Agora toca Preguntoiro con Carlos Roma, que recibe a Jesús Chenel, o presidente da Asociación de Empresarios do Polígono do Tambre. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.